ante todo, por asistir a esta convocatoria que facemos. Lles informamos que o Goberno galego vai manter e protexer, polo tanto, calquera baixada as axudas que se están adicando a fomentar o emprendemento femenino como vía de autoemprego, e falamos tamén de que se van a manter as axudas destinadas a apoiar as asociacións de mulleres e a programas de conciliación que favorezan que estén destinados á inserción de mulleres no mercado de traballo. Todos coincidimos en que é a medida fundamental que hai que tomar. Agora mesmo o gran problema é, polo tanto, o que ten que facer a Xunta de Galicia nun escenario onde os orzamentos se reducen, manter este tipo de axudas porque as consideramos totalmente prioritarias. Unha vez que se estaba equipado, estuve vendo, o convencimento é que debe ser equipado e poñer en marcha canto antes e estamos traballando agora mesmo para facelo. Primeiro, falar de que temos que seguir traballando pola vía de inserción laboral, facendo un especial fincapé en reducir as tasas de desemprego femenino. Falamos tamén de que hai que seguir insistindo en medidas a prol da conciliación da vida laboral e familiar. Non pode supoñer en ningún problema, en ningún caso, un problema ter traballo e ter familia. Hai que compaxinar esas dúas facetas para que non sexan conceptos incompatibles en ningún caso. E falamos tamén da necesidade de estimular en todo posible a inclusión social daquelas mulleres que necesiten dun apoio especial para evitar este risco de exclusión social, tanto as que se atopen, especialmente no medio rural, se falou tamén desa reunión, exclusión social, como as que estén nunha situación que poidera supoñer que no futuro chegaran a estar nese risco de exclusión social. No Partido Popular de Galicia, tamén secretaria de Igualdade, Sara López Abella, e a portavoz do partido en Galicia. Bueno, basicamente o que lle dicía, decir que todo... Para a posta en funcionamento do Centro Integral de Atención ás Víctimas de Malos Tratos en San Pedro. Pasado mañana está el documento esto. Quiero decir, vamos. Entonces el correo electrónico es como